Nada volveu ser igual, mamá. Nin os mesmos lados das estradas que eran infinitas, corredoiras infinitas. Eu xogaba a ser artista no road trip do verán. Cando soaba Juan Pardo en min sempre era verán. Papá non falaba nunca. Tiña as mans sumidas no volante. E eu soñaba con que pasaría se eu puidese conducir ou se a soltase. Naquela calor de coche vello xogabamos sempre ao risco. Moi boas a todas. É un pouco estraño estar falando pra ninguén de algunha maneira, pero sei que estades do outro lado das pantallas. Eu son Arancha Nogueira e isto que vos acabo de ler é un poema de Dente de Leite. É un libro publicado por Xerais que foi premio Xoán Carballeira o ano pasado, en 2019, e que por mor do confinamento e da pandemia non puido aínda ser presentado en persoa. Así que de algún xeito isto está sendo a primeira presentación de Dente de Leite. Teño a sorte de poder estar neste espazo, nesta feira do libro virtual, presentando non só poemas de Dente de Leite, sino facendo unha especie de mix de poemas e de recitados de cousas que teño escrito durante os últimos anos. Pero, como veredes, seguramente vos fixastes en que teño ao lado unha guitarra e non é porque desenvolvese de súpeto un talento durante o confinamento para tocar a guitarra. Xa sei que houbo quen de súpeto se fixo chef e, non sei, e monitor de aeróbic. Non foi o meu caso. É porque precisamente como teño a posibilidade deste espazo de poder facer un pouco o que queira, decidín que me vou acompañar de alguén que me leva acompañando tamén durante todo este proceso creativo, porque penso que a arte e a literatura e esta feira do libro virtual o Evidencia é o lugar perfecto para crear redes. Ela é Sani, así que, por favor, fai os honores. Hola. Ela vai tocar algúns temas, un par de temas propios e unha versión, e agora imos comezar con outro poema de Dente de Leite tamén. Naufragar nunca, escapando da ruta das fanecas. Naufragar nunca. Así, mamá, aprenderme a loitar sen sabelo, con esa calma de serea fértil. E como a lúa de verán andaba sempre medio espida e as carreiras. Así, mamá, así aprendías a soltarme, coa preocupación tranquila, e eu tan promiscua no camiño, tan extrema, todo naquel chándal azul ceo era un propósito rebelde. Mirabas o xornal como unha píntega, con esa tranquilidade que dá a luz, con chancletas azul ceo e esas dedas tan ben feitas, como se non importase a diplomacia, mamá. Había un tempo que non era tempo nesa vida, nese xesto teu de ler xornais, de non lelos, de esquecerte de calquera guerra, lubricada pola crema factor 30, e eses ollos que roubamos, mamá, os teus ollos cor pantano, ser tan mítica e tan grácil sen sabelo. Bueno, estamos aquí na casa, así que estamos, sí, nunca mellor dito como na casa, así que moitas grazas por escoitarnos. Imos facer agora, bueno, outro tema de Sani, e eu neste caso vou ler un poema do Esplín en catro tempos, que foi un poemario que publiquei en, xa non sei se en 2019 ou 2018. 2018, finais de 2018. Coas presentacións deste Esplín en catro tempos foi cando Sani e eu nos consolidamos como dúo artístico, así que alá vamos. Espero que vos guste. Bueno, igual que no directo, hai que afinar tamén. Claro, claro. A cantidade de veces que prometín facer un álbum. E así, biblioteca de billetes de autobús, de cor desdebuxada e de nomes forasteiros, de postais mercadas ás amigas que marcharon, dos enderezos que non soubemos nunca e as amigas das que non soubemos nunca. E as eternas manchas de Blue Tack, cando quixemos conquistar o mundo dende aquí, dende as paredes, este templo. E despois a destrución como unha profecía inevitable e así as eternas manchas de Blu Tack e os apuntamentos que non usamos máis e as notiñas que deixabas na repisa nos primeiros días. Non deixaches máis e mudamos de enderezo e outra vez Blu Tack, pero elas sempre no meu primeiro caixón, sempre así, gardándome a saudade. E os libros non devoltos nunha lista de morosas, xusticeiras de nós mesmas. E os libros que non nos devolveron. E as ganas de choralos coma mortes. E os pendentes que foron o agasallo máis primeiro e que non me poño nunca porque doe. As túas fotos de pícaro e as miñas adolescentes, cando non sabía canto pode traer o mundo, cando o corpo se sabía unha casa moi incómoda e todo o que iso tamén doe. E os bolis de todas as compras, das listas infinitas de tarefas e do non podo máis, abrázame. E os tickets de promesas de cousas máis millores e as cartas dun outro amante como o meu arquivo histórico. Por se a pena. Vale, estas cancións que estades escoitando están no primeiro EP de Sani, Loners Downtown. Recoméndovos que lle botedes unha ollada. Agora imos ler un último poema do Splin en catro tempos xunto cunha versión que probablemente vos soe. Sí. Se queredes podes cantala na casa. <laughs> Nós faremos como que vos escoitamos. Xa que nos roubaron un pouco desta primavera atípica, quería rematar este mini concerto recital con este poema. Asumo o final da primavera cando todo o que recordo é espertar e un despilfarro de suor interminábel. Así trascende o fedor e o poema. A cama mira cara á fiestra, preparada para calquera cousa. No orballo de luz anxelical podería descansar un corpo, pero nada é igual de humano detrás desa cobiza. O poema expurga as sombras da noite, o neón do pub nocturno onde tal vez decidín atopalo. Un filósofo dicía que non se sabe o que pode un corpo, e a luz do verán respecta. Podería seguir chovendo para acaudalar os soños das amantes. 1000 días de chuvia e dous corpos arrimados entre o núcleo do edredón e calafríos. Tamén para beber dos soños da poeta podería seguir chovendo. Pero todo o que asoma, unha pinga, sempre algo valente, así a suor e a luz, o que entra sixilosamente é a verdade. Miles de técnicas roubadas pra min e eu só un corpo, só son un corpo. Desaparece o poema, a posibilidade de continuar así, de ignorar o outro tacto, de vivir no que non é luxuria, que é algo así como cansazo. Escoitar o espertar doutro corpo na caricia do verán, agarrar ese instante de suor, de escuridade, querer vivir sempre agochada nel e nas palabras. Na véspera do abandono, remendar o coxín, fitar ben para a fiestra, prepararme para calquera cousa. Moitísimas grazas. Aquí remata este mini concerto recital. Agora vouvos ler algunha cousiña máis e espero que esteades gozando deste Arantxa Nogueira e amigas no Flip. Sí, sí. Sempre mantendo a distancia de seguridade. Iso. Sempre sendo responsáveis. Sí, sí. Ben, pois para rematar este mini recital quería ler algúns poemas dos hashtags para un espazo agónico, que é un poemario que publiquei tamén en este ano, compositivas, e que se ía presentar en Compostela o día 14 de marzo, que como sabedes foi cando todo se precipitou. Afortunadamente tiven a posibilidade de poder presentalo con Sani en Ourense a semana anterior. Estes hashtags para un espazo agónico responden a unha realidade que precisamente agora estamos vivindo, non? Que é a desta dicotomía entre o positivo e o negativo dunha vida virtual sen contacto, e polo tanto quería achegarvos tamén algo deles, como por exemplo este hashtag Galifornia. Arde a Amazonía mentres nun carnaval de verán, hashtag makeup, hashtag friends, 5 Pocahontas sexys de pintura alaranxada, hashtag Pray for Notre Dame, exhiben bebidas verdes en ecovasos tintados e algo moi, moi parecido á violencia. Así, hashtag fuck plastic, hashtag Galifornia, calor de serán de agosto, de sorriso demacrado, inxenuísimas. Así derrubamos un idioma. Así construímos unha guerra. E como malia que aquí só me está acompañando Sani, que agora mesmo está sendo a miña cámara, temos a maxia de internet, que é maravillosa porque non só trae cousas como hashtag California. Coa maxia de internet vouvos por un vídeo dunha persoa á que tamén me conectaron estes hashtags para un espazo agónico. Así que, dentro vídeo. Por veces son DJ, por veces escribo e a maioría do tempo son unha supervivinte máis deste mundo. Bueno, estou aquí pa falar de Hashtags para un espazo agónico de Arantxa Nogueira, que é un poemario que eu teño en PDF, como podedes ver, que pasoumo ela e agradézolle un montón. Porque, bueno, eu atópome en Granada dende setembro do ano pasado. Arantxa mais eu temos un proxecto pendente para cando volva a Galiza, que consistirá, bueno, consiste en que eu quero poñerlle músicas aos poemas de. E bueno, que dicir do poemario en sí? A min encantoume, gustoume moitísimo e creo que Arantxa Nogueira o que quere un pouco expresar con este poemario quizáis sexa. A ver, eu utilizo moito as redes sociais, pero son bastante negada para este tipo de cousas, para explicar isto pero supoño que con un hashtag nos queremos pois, falar de algo moi concreto, xa sexa global ou específico, pero a maioría das veces é un pouco como global. Pero como que nesos hashtags ao final pois hai moitas cousas detrás que quedan invisibilizadas ou que non como que hai moito por detrás dun hashtag, no? Que é o que creo que Arantxa Nogueira neste poemario está un pouco representando. Entón, bueno, pois que decir, eu xusto cando me dixeron de facer isto, pois vin que fíxome gracia que durante a cuarentena pois funo lendo e apuntando cousas, e teño cousas pois tan curiosas <laughs> como no poemario hashtag California, pois nos últimos dous versos pois como que lle puxen un corazón, non sei se se pode ver. <laughs> Así. Despois tamén hai outro poema que me chamou a atención que se titula <clears throat> hashtag party, <laughs> que, bueno, pois é como que representa bastante o medo que sentimos todas a nivel global en todas as partes do mundo volver a casa, sabes? Hai xente que, bueno, nin sequera pode saír, pero en fin, que é unha situación coa que calquera se pode sentir representada, no? Este medo, sabes? En plan, como nestos versos nos que se pode ver perfectamente que é como case libre até que aparece a sombra, e o último que é cada vez que escoito algo collo as chaves. E para continuar, quería ler o último poema do libro, precisamente porque despois del vai vir outra persoa coa que eu me conecto moito falando precisamente das contradicións que creo que están moi presentes nestes hashtags para un espazo agónico. Como non só quero facer crítica do resto, senón tamén do que a nós nos atravesa, vai este hashtag nofilter. Eu non sei nada da Amazonía, nin do Congo, nin das fronteiras, nada da espionaxe internacional, das ecuacións derivadas, non sei nada do punto Nemo, nada da deep web, nada dos ligues de Tinder, nada das patacas novas. Non sei que facer nun incendio nin nunha parada cardiorrespiratoria. Non sei facerme as unllas nin recoller o cabelo sen que caia desleixado polas costas e o pescozo. Eu quixen dicir hashtag soidade e non dixen hashtag soidade, pero dixen compartir Te recuerdo Amanda de Víctor Jara, porque sabía que alguén entendería que a vida é eterna en 5 minutos e que ese día quereríamos chorar. Eu fixen o legado de Tibu e vin Black Mirror e merquei un colante vermello para a cámara do meu computador. Eu dixen Siri, ninguén me quere, e ela contestou desfruto o tempo que paso contigo, en 20 idiomas. Pero eu seguín pensando que ninguén me quería, que non souben facer que se quedasen. Eu biquei hashtag love e bruín hashtag lumes nunca máis, hashtag refugees welcome, hashtag na Galiza en galego, hashtag se tocan a unha tócannos a todas, hashtag liberdade independentistas e logo quixen escribirlles un poema aos montes, ás refuxiadas, A Galiza, ás mulleres, ás independentistas, e esquecinme. Atopei amigas no feed de Instagram e recomendáronme unha app de ovulación, fixen #selfcaresunday cunha crema de aftersun de despois das queimaduras porque ese día non houbo quen me recordase que puxera factor 30 nos nocellos. La vida es eterna en 5 minutos. E chorei e só así souben coidarme. Eu non sei nada de nada, pero miro o mundo enteiro dende uns ollos abertísimos. E así foi que aconteceu que perdín a présa. Moitas grazas e espero que gozarades deste recital. Grazas tamén á Feira do Libro Virtual por permitirme ter este espazo. Agora é o momento no que si algo disto vos gustou ou vos chegou, vaiades ás vosas librarías locais, ás librarías do voso barrio, da vosa vila, e sigades enchendo os vosos fogares de literatura. Moitas grazas por estardes aí. Un beixiño a todas e coidádevos. Os hashtags para un espazo agónico representan á perfección como nos relacionamos co mundo actual e coas redes sociais. Somos unha xeración que tivo que aprender a vivir con internet e con pantallas, un mundo que pode resultar pois moitas veces frívolo ou moi superficial. Mais aceptamos esta realidade no noso día a día cos seus erros e virtudes. A través dos hashtags e das redes sociais atopámonos, reivindicamos, protestamos, querémonos... E ao final, ese mundo virtual forma parte da nosa realidade. E para min, a chave de todo o poemario é o último poema que se chama Not Filter. Cando aparece ese sentimento de soidade e a voz poética vaise dando conta de que descoñece moitísimas cousas das que pasa ao seu redor, do cal me sinto completamente representado, obvio. E finalmente acaba recurrindo á música. É algo tan aparentemente sinxelo como é unha voz e unha guitarra cantando Te recuerdo Amanda. O poemario é moi bonito, sí, pero creo que especialmente chamou a miña atención o poema #selfcare, porque alude a unha chica que está así mona merda un domingo, e creo que we all relate to that.